O equipo revelación de segunda e o líder de terceira, nunca antes o trofeo Cidade de Narón gozara de tanto lustre con dous equipos invictos nas súas ligas. Cuéllar luciu calidades para os azuis, pero a primeira parte resultou anodina en Río Seco entre os titulares do Narón e os suplentes do Racing. A única aportación positiva foi o gol que marcou Prince para os ferroláns tras un gran pase de Pablos. Semellou resucitar o partido tras o descanso coa entrada no campo de La Matina e Mailo Cacique Medina. Existiu boa compenetración entre dous xogadores que buscan un oco no asentado equipo titular. O Racing pegou con dous balóns nos paus da portería local e despois cedeulle unha gran oportunidade ao Narón. Olmo golpeou o balón coa man na área, sen embargo, o penalti non afectou o marcador. O ex-racinguista Alex López tamén se lle quedou pequena a portería. E non foi ata o minuto 80 cando o Racing sentenciou cun tímido disparo de La Matina que secou ata o fondo da rede. Para as vitrinas dos ferroláns, Manolo recolleu de mans do alcalde de Narón, Xoán Gato, o trofeo Cidade de Narón.